A Editorial Bululu vén de publicar unha nova colección para rapaces, de feito, titúlase Colección Sherlock Holmes para pequenos detectives, que son adaptacións das clásicas obras de Conan Doyle, pero para idades un pouco máis pequenas, unhas adaptacións que axudan incluso cas propias ilustracións a que rapaces de menor idade da acostumada para estas obras sigan estas aventuras. Os dous primeiros títulos, O Carbúnculo Azul, O Roubo dunha pedra e Estudón Escarlata, un misterioso asasinato sin causa aparente de morte.